Bueno. É verdad, non? Vas cantar un tema... Un tema de Natalia. Un tema de Natalia con Natalia. O tema. Que Roy non quería, pero Natalia insistiu. Que sí que quería, joder, sí. E queda precioso, xa grabémoslo despois. Ahora eres camarero dun hotel de Benidorm, vale? Exacto. Ben, sí, xa está. Arrancamos co primeiro sketch. Dicíamos a semana pasada que xa empezaron a poder contratar sus viaxes do Inserso para que vayan os vellos e as vellas a Benidorm a secar. Non que ir a secar porque aquí hai moita humedad. Moi boas noites, que estalles gustando Benidorm? Benidorm, moi bien, moi bien, moi bien. Gústalles. Moi bien. Moi bien. É un sitio ben bonito, Benidorm. Moi bonito. Moi bonito, moi bonito. Moi ben, que non vimos Benidorm. Nós ainda non vimos Benidorm, que estamos almorzando. Pero cheiras. Xa vexo que están almorzando, que teñen aínda aí os croissants, todo. Sí, señor. Pero vamos a ver, almorzando, si aquí en Benidorm é a 1:30 da tarde. Bueno, estamos almorzando porque nós collemos o viaxe. Perdón que fale como canchea, Sí, porque... Pero nós collemos o viaxe. Sí. E fomos a unha agencia destas. Sí. E salíanos 10 días, todo incluído. Todo incluído. Todo incluído. Co Pensión- billete do pensión avión, completa. pensión Pensión completa. Co billete do avión, si dixo verdade ou mentira. Non ninguna. 15 días en Benidorm. 15 días, 200 euros. E dixo Me eu, cago no non te carallo. toque no carallo. Non me te... Hola. Non me teja... Pareceulle moito, non? Home, Home. 200 euros por persona, Bueno, carallo. Entonces, en vez de coller pensión completa, que colleronlo? Collemos solo habitación con desayuno. Hai solo almorzo. Solo desayuno. Eso Claro. se lle ben. Entonces, aí non estamos desayunando. Entonces levan almorzando das 9 da mañá. Alargándolo. Porque a comida teñen que pajala, claro. Vale. Pero si almorzamos así está correcto. Eu por mí non hai problema. Ahora, mirade para atrás, por favor, mirade a cara dos camareros. Venga. É 1:30 da tarde. Hola. Carallo. Que tal? Igual xa quería montar para comer a comida Cajo da na vida, vanme cortar a digestión. Que come pa diablo? Que pasou? Perdón, que me está chamando a filla. Nada, Perdón, non lle molesto. É filla? É a miña filla. Venga. Mira a nena, A nena, carallo. coita. A nena. Hola. Hola. Hola, que guapa sabes. Como vai? Nós estamos ben. Mira, teu pai está a desayunar Mira. salchichas. Mira, salchicha, mira. Ti Mira. vistes algunha vez que se desayunaran salchichas? Pois teu pai está desayunando. Piroliñas de can. Ai, como eres, Dios mío. E hai hasta panceta, mira, pai. Come panceta. Non. Ti come panceta. Cala, carallo, panceta dixo o médico que non podo comer, porque me sale panceta despois. Dixoche ao médico que és tonto perdido. Non podo comer. Non. Panceta O non. médico quitouche a panceta da comida, pero do almorzo non. Ti podes almorzala. O médico dixo das comidas. Ai, carallo, ti sabes de todo. Bueno, Ah, que- podes tirar a razón. Sí, nada, non te preocupes, estamos ben. Sí. Ala, veña. Coita, acórdate que tes callos na nevera. E eu nos pés. Acórdate que está a abuela na salita vendo o luar. Ala, veña, chao. Que non se durma. Ai, carallo, bué. Boas, familia, como están? Hola. Mira, Ímola virando. tedes pensado botar máis tempo almorzando? Non sei. Tempo que sexa. Por qué? Pasa algo? É que chegaron ás 9 da mañá e a 1 da tarde. Non sei. Algo que poda facer? E que nos vai meter preso, ou algo? Vai nos meter preso? Porque hai que comer a modo, Oh, mira, ojo. Como dicía como lle chamaban? Ai, chaman güey, ou... Chaman güey. Chama rei. Como dicían? Dicía el que había que comer non sei que. Había que comer a modo. Que había que comer a modo. Porque se non entran llegases ao meu home. Pero ese tamén decía que había que beber mexo. Como? Beber mexo, manda carallo. Eu prefiro beber Ribeiro, que sabe, ten o mesmo color, pero sabe mellor. O tema... A verdade, isso aí está verdade. O tema é que, claro, estas horas teñen que entrar a xente para organizar o buffet da comida
Estáse nos xuntando todo, non hai nadie máis, se vos fixades, entón... Sí, teñen que montar o buffet. Sí, da comida. Pero poden ir montando, non nos moleste. Por aí de montando, eso sí, por favor, non me arrastra las sillas que me pon moi nerviosa. Andad a modiño e colocad as cousas por aquí que non nos molestamos nada. Sabedes o que pasa? Que é que a vosa tarifa só incluye almorzo coa habitación, non tedes a comida incluída, entón se vos quedades terías que pagala. Claro. É que nós, a ver, como lhe explico isto, vamos a ver. Estamos almorzando, vale? E hai que almorzar a modo, porque se almorzamos rápido, ao meu home entran gases. Non só me entran, que despois me salen. Aí está o carallo. Carallo. Aí está o carallo. Non salen. Entonces, pouco a pouco. E saen con tanta forza que matan as galiñas. Bueno, está ben, intenten... Como diría a muller de Nacho Vidal, pouco a pouco. Bueno, intenten almorzar con un pouco de alegría, vale? Que temos que montar o... Vale, grazas. Oi, ti crees que chegaremos a tempo E ti pensas que non che oio? para ver a María Jesús? Para ver a María Jesús e máis no seu acordeón? Se chegaremos? Chegaremos. Ahora, carallo, non imos chegar. Que hora é? A que hora é o concerto? A 7. Aí vai andar a cousa xusta. Home. Señores, ¿qué tal? A esta hora estáse genial na praia, a mellor hora, Iso é mentira, que a esta hora malla o sol de carallo. Home. A esta hora non hai quen aguante na praia, a mellor hora é a última hora. A esta hora Home. fai moita calor, non soporto eu este sol, tío. A mí, os caras de mo pinajallo. Xa non che vai, xa non che vai. Bueno, algo queda. Bueno, o difunto. Digo eu, por que non facedes como a xente e metedes a comida no bolso? Está prohibido, pero facemos unha excepción con vos para... Levar a comida no bolso é o último, Eso é de pobres, de mortos de fame, de miserables. Eu non meto comida no bolso, non me veñas por aí, Non, nin euro bolsillo. Jamás. Jamás. Jamás o de los jamases. Come pa diante, tate, que ti Bueno, eu xa pido papas, Ti és tonto. Non tonto, carallo. Pa que pides papas se hai todo isto? Pides papas? Oi, porque xa Para non que non me... sobra as papas. Xa non me colle máis. Se me collera un dedo, metíalle unha longaniza destas. Una carallo. Non me colle máis. Coítame unha coucha. Fai o favor de comer todo, porque isto está incluído no precio da habitación. Se non comemos, perdemos os cartos. Entendeste? Sí, pero se comemos demais, vamos perder máis cartos aínda, porque reventamos, me cago na vida. Reventamos, me cago na vida, me cago na tos. Señores, disculpen, unha cousa. Arre, carallo, és aburrido tamén. Arre, coño. É que xa non é por min, é polo cociñeiro, que é moi nervioso, estáse poñendo tenso e non quero... É moi estresado cos horarios. É nervioso? Aló? Pois que se tranquilice. É que foi... Por qué? Porque traballou de cociñeiro nunha cárcel e aí a xente, polo que sexa, era moi puntual, está acostumbrado a eso, claro, chegan aquí e agóbiase. Bueno, pois se está nervioso que se poña tranquilo, verdad? Carallo, mira, por que non colles o que queda no bolso? Marchamos antes de que veña o cociñeiro e o carallo. Coita, non vou meter nada no bolso, Porque non iso é de miserables, é de mortos de fame, che digo, E se o cociñeiro está nervioso, que se poña tranquilo, eu non lle teño culpa, eu tamén teño problemas, vale? E agora vas ali e levas estes ovos e dille que mos pase un pouco máis, que non están ben feitos. Vai calando ao cociñeiro, corre. Ora, chama ao cociñeiro, quero falar con ele. Dimitri! Oh, Dios. Hostia.
Hai que ter huevos para falar con este, carallo. Carallo. Dios, mire. Que pasou? Que di a miña muller que estes ovos... Que lles pasa aos ovos? No, os ovos teño eu de corbata, pero bueno. Están buísimos. Son os ovos mellores do mundo. E vouche dar unha aperta se che chego arriba. Me cago en... Aí, moi bien. Está moi bien. Bien. Vou para ali. Espero que fose un abrazo de despedida, Non los quiero volver a ver delante. Chito! Chito! Non se preocupe. Chito! Dios, que o fixo que me enjallou, me cago. Vente. Temos que empezar co postre agora. Agora ven o postre. Agora, Señores, o postre. pídolle de verdade de corazón que abandonen o local xa porque temos que meter o buffet da comida. Xa llo dicen 4 veces. Non me dá la gana. aí, falai. Vale? Estamos almorzando e ainda non terminamos. Manda carallo. Hasta que acabemos non marchamos. Ai, Ni ai. punto final e se acabou. Pois máis vale que non se movan daqui, porque como se movan daqui recollo todo e non comedes máis, Reme, Ai, Nueve. para. Lle dixen que todo. Voucho dicir polo almoz. Reme. Non nos movemos de aquí hasta las 6 de la tarde. No carallo. Reme. Arranca pala. Oi. Levamos... Dios, que o fixo, non hai educación ninguna ahora mismo. Pero levamos aquí desde as 9 da mañá, me Está cago na calado cara. e non me cantes ti ahora, A ver si encendo contigo ahora. Pero mira... Non é o momento. Pero é que... Que pasa? Que quero ir mexar. Queres ir mexer? E... Carallo, é que eu tamén. Este chaval non é ben, Non é ben, non. Oi, Pero escoita unha cousa. por que non tiramos a toalla? Que toalla, aquí non se tira toalla ninguna. Ti tes gana de mexer? Moitas. Eu tamén teño gana de mexer. Por Pero qué? si deixamos a mesa, quítannola. Como Pero- lo sabe? Cago no Teño unha caralho. idea. Vamos mexer? Home, eu non aguanto máis. Colle por aí. Por onde? Colle por aí. Pero eu sou moi maior para que llore isto, caralho. Acá. Concha, vete acá. Colle por aí. Tía. Colle por aí. Espera, caralho. Caralho, que me caralho, me cago. Vai para aí. Recto, recto. Ai. Vamos. No, A para ver. aí, para aí. Ai. Carallo. Para aí. Recto, coño, non entendes? Pero non colle. Aí, para. Vou Non. eu primeiro. Aguanta. Non Aguanta, colle. Concha. Espera que vou eu. Ven pronto, caralho. Espera. Ven que me vou por mí. Apura, carallo. Ai, me cago no carallo. Apura, colle aí. Já vou. Colle aí. Vai ti ahora, acaba rápido. Colle eh. aí. A ver. Vai rápido. Xa vou, Chicho. Xa vou, carallo. Juan de aí, Bom, total, xa me mexei. Mexei-me todo. Colle por aí, coño. Esto pesadios. Xa me mexei todo. Para, a modo. Bom, Para. iso. Ostras. Cuidado, non escorreges que as miñas pincas. Quietos! Pasou agora. Que pasou aquí? Montaron xa o buffet para a comida. Isto é o buffet da comida. E vostedes o buffet do almorzo. Carallo, xa Pero está. poñemos a mesa aí e non pasa nada. Pasa que é o do almorzo, dado esta comida. Entón, no. Xa, e canto vale a comida lá? 300 euros. Carallo. Tanto. 300 euros día. Arre, carallo. A moda. Levo o almorzo para a playa, mira o que che dixo. Pero non dicía que eso era para mortos de fame, meter a comida dentro do bolso. Ahora esa non eres tan
E quen che dixo que vou meter a comida no bolso, mona? Arranca a camisa para lá, me cago en la vida. Pa, Vai, hombre.